Volví a estar por aquí con Steve Jobs. E aquí non teño esa cita, pero Steve Jobs dixo algo así como que aquelas persoas que están o suficientemente tolas para crer que poden mudar o mundo son as persoas que o mudan. Eu non creo iso. Eu creo que é precioso estar o suficientemente tola para crer que podes mudar o mundo, mais non desde un punto de vista derrotista. Eu hoxe, con 48 anos que teño, non creo que a miña tolemia sirva para mudar o mundo, mais si que me entrego a esa alegría, a esa potencia vital para, para ter un impacto, mm, en unhas poucas persoas, non cas que bato. Cando outro día poño a esquela, non? E na esquela digo eu xa hai 4 anos cando a redacto, tentei pasar pola vida sen deixar a ninguén indiferente. Para min isto é, esa cousa que é moi existencialista tamén, pola que me ergo cada día e pola que cada cousa que fago e a cada sitio que vou, case como a unha misión. Non quero deixar as persoas indiferentes. E que esta sexa unha pegada, unha pegada en positivo e non unha ferida. E isto tamén me parece moi importante. E isto é algo que eu quero que me defina na vida. É que o día que na prensa poñan a miña escala, grande, por favor, non me poñeron a das pequenas, o que eu deixe atrás de min, non? Sexa nas persoas que me coñeceron, esa lembranza de estaba un pouco tola, mais non é dicir quedou algo en positivo. Mais eu non creo na miña capacidade xa de mudar o mundo, nin creo que esteamos nun momento histórico de avance social. Eu, no 2003, a compañía na que traballaba proponme un ascenso. E fórmanme dunha forma bastante exhaustiva para liderar un grupo de traballo e desprázanme a unha axencia onde eu chego para abrir un novo departamento. Eu era moi nova e aquilo era, é unha pasada, non? Eu tería 24 anos, 24 anos por aí. É como, teño 24 anos e, hostia, conseguín un ascenso, paso a ser un mando intermedio e isto é a hostia. E collo aquilo con ilusión e bato con que o meu departamento ten que nacer nunha axencia onde hai, naquel caso, un departamento que está, non, que é o que alí se chamaba axencia a axencia, e vai batendo co meu. Eu comezo a entrevistar persoas, teño que seleccionar persoal, e aquí podo contar, por exemplo, cousas que co tempo, non, hoxe con 48 anos, se poden explicar desde Marx, pero non me dá a gana de estar citando, que a min Marx nin Engel non me deron nada. Unha vez que estaba eu entrevistando, coloquei varias entrevistas, estaba a miña xefa directa de paso, que ela visitaba axencias por Galicia, e estaba traballando co seu portátil nun lugar anexo, era xa unha oficina bastante moderna, toda
acristalada onde nos viamos. E daquela eu estou entrevistando a unha persoa, facollas preguntas pertinentes e tal. Cando rematamos, eu dígolle, vale, moi ben, xa te chamarei. Érgome e acompaño a esta persoa á porta de saída. E cando volvo, e me sento para tomar as miñas notas, esperar que veña a seguinte persoa, a miña xefa directa sae, entra ao despacho onde eu estaba e dime que non acompañe as persoas que entrevisto á porta, porque non son clientas. E a min isto, eu era unha moza nova, pareceume unha orde que me di ser irrespectuosa con esas persoas que quizáis entren á nosa compañía, fagan parte do teu equipo. Eu, ese día estaba ela, eu seguín acompañando as persoas porque eu, antes de ser a xefa daquel departamento, son unha persoa. Eu isto tiña moi claro con 23, 24 anos. E eu son unha persoa educada, humana e respectuosa. Se ademais decido contratar esta persoa, eu vou pasar 8 horas con esa persoa, metidas no mesmo espazo, facendo un traballo. E na hora do descanso sairei tomar un café con estas persoas. Eu son un ser humano. Eu conservo relación moitos anos despois con un par de persoas que duraron, que foi só un ano, que duraron no meu equipo. Hai un momento na miña vida na que eu uso, Dios mío, a unha destas persoas, pídolle, cando me reincorporo despois duns anos de crianza a este tipo de traballos executivos, pídolle o seu feedback. Vou falar como unha executiva, porque a de formación profesional sempre a tes. A conto das miñas debilidades e fortalezas, non? Eu teño que volver ubicarme no mercado laboral, volver ser unha executiva despois dun anos de ser un pouco nai, esposa e así, que aquí podía contar que o meu epitafio estivo, paréntese, naquel tempo eu tamén tiña un epitafio por se morría, que era ama de casa, nai e esposa. Esta sí que pasou a mellor vida, por se morría naquel tempo. Vale, cerro paréntese. E daquela esta muller, Nuria, que entrou ao meu equipo sendo moi noviña, doume ese feedback e díxome unha cousa moi reveladora para min. Ela era o seu primeiro traballo e, co tempo, traballou en máis lugares. Ela chegou a ser mando intermedio nunha empresa e díxome algo moi revelador. Dixo: eras unha xefa como nunca máis atopei outra. Pareceume a hostia. E di: porque ti, cando había un problema, incluso cando acajabamos, sempre buscabas unha solución, axudabas a resolver e despois falábamos do que fallou. Di: nunca berrabas, nunca nos culpabas e facías, e ela tamén dixo, co tempo entendín, facíasme sentir sempre competente. Os fallos, di, non eran a miña incompetencia. Os fallos eran cousas humanas e a veces do contexto laboral
que ademais era bastante malo ali naquela axencia, e sempre é malo, quero dicir, porque é estructural, sí? Isto pareceume moi revelador e eu entro anos despois cunha traxectoria vital e entendín que esa miña maneira de estar no traballo é a mesma maneira na que estou no mundo. É incompatible cun sistema que, como dixo Marx, aquí si podemos mencionalo, non está preparado para valorar e soster aquilo que pide. As empresas piden proactividade. Mais ti cando és proactiva, e eu sei no certo, a empresa di cousas como isto sempre se fixo así, que é totalmente oposto á proactividade, ou na última empresa onde eu fixen un traballo executivo, xusto antes de pasar a ser señora da limpeza, a mucha honra, asignáronme un mentor. Que isto agora está moito na moda, porque se hai mandos intermedios, hai tamén persoas por aí que de algunha maneira hai que xustificar por que as temos e por que lle pagamos. Isto que digo é moi feo, mais é moi real. E logo podemos falar de liderar desde a base, de marxismo outra vez. Eu reúnome co meu mentor, e isto ademais é moi bonito agora, se o conecto con o tempo na Guardia, eu tiña unha reunión co meu mentor despois dunha ponte en Vigo, a oficina principal daquela compañía en Galicia. Eu fun 3 días á Guardia. E volvín por Vigo e reunínme co meu mentor. E o meu mentor dixo algo naquela reunión ao pouco de comezar, estaba ali co ordenador contándome cousas, enseñándome follas de Excel e demais merda executiva, onde aparecen datos de outras persoas que foron moi exitosas na compañía e que deben ser os meus referentes. O meu mentor dixo: non queiras inventar nada porque está todo inventado. A compañía ten un século de traxectoria. Está todo inventado. Eu non llo dixen, pero a miña cabeza, menos mal que non nos len o pensamento, eu estaba sentada ali, de par del no seu despacho, e a miña cabeza pensou: «Guau!» Xusto o que Amancio Ortega dixo cando iniciou o seu pequeno proxecto. Dixo: «Está todo inventado. As mangas, as perneiras, hai chambras, xerseis, pantalóns, e tamén hai jabáns, e todo está inventado». Por exemplo, respecto da proactividade. A empresa, de por sí, é moi reaccionaria. Mais pide que sexas proactiva. Disto pódese falar, podo facer vídeos e vídeos falando de proactividade. Que máis che pode pedir unha empresa? A empresa pídeche, por exemplo, que ti teñas capacidade de traballar baixo presión. Eu entendo a capacidade de traballar baixo presión é a capacidade de autorregulación emocional no teu entorno laboral. Cando a min Nuria me di: ti eras unha xefa que ante as dificultades buscabas solucións, non te poñías a buscar culpables e todo. Sí. Ela, por exemplo, destacaba cousas que despois, co tempo, douse conta que non podía asumir o seu erro e plantexar ao mellor a súa superior: «Mira, pasoume isto, tío, tremenda cajada», porque tiña medo. Ela comigo non tiña medo, todo o contrario.
eu era o seu referente, e ela explicouno así, porque ademais ela chegou a ser mando intermedio e tivemos unha conversa moi constructiva. Que eu era o seu referente, onde ela, ante un problema, dicía, hostia, teño alguén que me vai axudar. A noutros contornos laborais, ter medo é ocultar os erros, que é a cousa máis agobiante e todo isto. Bueno, que me estou liando. Volvo. Cando ti, eso é saber traballar baixo presión, é saber enfrontar as dificultades. E aquí entra a alegría. Cando ti, e xa non vou falar de se és un mando intermedio como eu era aquelo, cando ti estás no teu traballo, traballar baixo presión quere dicir que ti vas poder regular iso, buscar solucións e non montar o pifostio. E isto require de alegría e require de humor. É dicir, hostia, vai a cajada, mima. Bueno, pois temos que solucionalo. A empresa, cando ti tes esta actitude, tende a velo como irresponsabilidade ou desinterés. Non é quen de ver que esa túa actitude de, hostia, vai a cajada que fixe, tío. Preparaivos aí porque eu buscar axudádeme a solucionar isto, porque isto agora pasou. E ti ves, e ao mellor dilo desde o humor, creen que ti non estás implicada e non estás interesada, sí? Logo non están valorando e sostendo a túa capacidade de traballar baixo presión. E daquela meten outro tipo de presión, que isto tamén se pode falar amplamente. Outra cousa que soen pedir as empresas é autonomía. Autonomía que é algo que vai ca proactividade. Ti tes que ser proactiva, ter iniciativa e ademais poder resolver. En realidade é unha tríada que para min, como persoa que se dedicou moitos anos a traballos onde ademais viaxas, logo, sí que tes que ser proactiva, autónoma, porque sí, podes chamar, pero eres ti quen está ante os problemas, é dicir, non estás nun centro de traballo e tal. Esa autonomía require unha cousa que o sistema laboral, sistema capitalista, o sistema, non sabe valorar e soster. Require que confíen en ti. E require que estean dispostos a asumir, e podemos, como é unha tríada, volver á proactividade, que ti inventes unha forma de solucionar algo puntualmente. Sí? E tamén que asuman con resignación aqueles erros que ti, por autonomía, cometes ou que a veces non son erros, senón que son fallos do sistema, e temos esta forma de facer as cousas, mas ti agora autonomamente tú veches que solucionar doutra forma. Eu, a estas alturas da miña vida, por toda a miña traxectoria vital, primeiro, e laboral, a que fun sumando lecturas que puxeron en palabras cousas que eu a veces sentía, mas non era quen, ou a veces a lectura de, por exemplo, ler a Marx e a Engel, dalle validez a algo que ti sintes. É isto. Esta é a razón tamén pola que eu fago estes vídeos, quizáis ti estás sentindo isto. E isto ten unha explicación. É estructural a palabra. E cando dis estructural, que queda moi bonito, eu o que quero dicir, por exemplo, é non hai unha solución que se poida reducir a un protocolo. Eu lembro unha empresa na que traballei que estábamos organizando todo para conseguir o ISO 9001, e isto require de moitas follas de Excel e moitas cousas, protocolos, non? Que din que o noso proceso é este.
todo isto e anotamos e todo queda aquí e nós temos un sello de calidade. Por exemplo. É toda unha experiencia vivilo así un pouco desde dentro, non? Ser partícipe do proceso da túa empresa ata ter o sello de calidade ISO 9001, isto fai ben anos tamén, 2006, 2007, non o sei. Tamén che fai entender que efectivamente o sistema busca que todo teña un protocolo, que todo, sí. E isto encáixate e convirte calquera solución proactiva que ti tomas baixo presión dunha forma autónoma, convírteo nun fallo. E nunca, isto é un básico nos negocios, nunca nunha oportunidade. É un básico dos negocios que che van decir en 40.000 formacións que vas facer, que vas ler, porque eu lín moito tamén a grandes empresarios de éxito, non? Que escribiron aí as súas cousas de como debe funcionar isto. Falan moito de ver oportunidades nos problemas. Mais o protocolo empresarial convirte a túa actuación nun fallo do sistema. Porque nós facémolo así, así, así e así. E ti agora, proactiva, autónoma, cometeches un erro. Convirten unha solución espontánea en erro. Isto é unha cousa que eu tamén entendí. Cando ti empezas a ver o funcionamento da empresa, hai unha cousa que eu lín a un... Non lembro o nome, porque disto fai anos. Sí que creo que é británico, un empresario. Non sei se existe a denominación filosofía empresarial, pero debería. De moito éxito, que escribiu un libro onde di que os distintos departamentos dentro dunha compañía parte da súa labor é dificultar entre sí. E isto eu cando o lín foi como, uau, é certo. Eu, moitas veces, traballando, proactiva e autónoma, para tomar unha decisión que eu xa vin que me encaixa para solucionar isto agora, teño que chamar a 3 departamentos. Cada departamento dame a súa solución. Pero despois resulta que 2 departamentos destes teñen que chamarse entre eles para poñerse de acordo en que a miña solución. Isto é totalmente antiproactividade. Eu atopei unha solución e ten que encaixar en distintos protocolos que dependen de distintos departamentos. Isto para min foi moi revelador. Hai unha cousa que eu comprendín de min traballando nas compañías, que é moi antisistema e que che o dificulta todo. Eu teño unha gran capacidade de comprender o organigrama da compañía en poucos meses. Cando eu comezo a traballar vou topando que ao principio é todo unha merda, porque máis fante sentir incompetente e todo isto. Tes que chamar a tal, ao outro, tal, que cho mande, e eu estou facendo o meu traballo en contacto con distintos departamentos, enseguida na miña cabeza existe como unha plantilla de este é o organigrama e detecto aquilo que este home dixo, onde os distintos departamentos están batendo e creando unha dificultade que é estructural, que ven de riba para baixo. E iso é
convírtete nun problema. Porque ti estás todo o tempo sinalando, pasa isto, estás dando a solución dunha forma proactiva. Poderíamos axilizar isto desta forma, cando ti das a solución dunha forma proactiva, pero que non sigue aquelo que está perfectamente protocolarizado na compañía, ti es un problema. Todo isto, eu entendino, é moi complexo de explicar, eu espero que se entenda, pero é moi real. E hai un momento no que eu decido que non quero iso, é inxenua, pensaba que isto tiña que ver con ese tipo de traballos que requiren moita cousa mental. Mais, a tales momentos da miña vida, estou descubrindo que na base, que diría Marx, pasa exactamente igual. É estructural ata puntos dignos de analizar. Abofé que é, porque é que aquí é onde non dei aínda ca solución. Mais funciona, e isto é unha cousa que é moi reveladora, non? Que digo eu, cando falo da filosofía dos afectos, digo, o vínculo pequeno reprodúcese, sí, vale, pois a nivel laboral, a dinámica máis pequena nunha empresa moi pequena, con 5 ou 6 empregados, que só aportan esa forza de traballo, case forza bruta, funciona exactamente igual ca nunha gran compañía, dentro dunha axencia ou un centro de traballo, onde ao mellor pois xa somos unhas cuantas dúcias de persoas facendo traballos super cookies, executivos, que somos así moi de señoras de maletín americana, é sempre igual. A proactividade está penalizada, a autonomía está penalizada e saber traballar baixo presión está penalizado. E nunha sociedade individualista, ese individualismo traspasou a empresa e máis que nunca é absolutamente imposible ver o noso traballo como algo colectivo. Levo media hora falando daqui creo que podería dar un salto moito máis a Marx para falar de liderar desde a base. Aquí entran sindicatos, sí, é esa superestructura, onde os sindicatos, que habían ser base, comezan a ser máis estructura. Pero iso, pois, se me dá a gana, fago noutro vídeo. E se me dá a gana, non o fago nunca. Depende. Depende como me pille. Paréceme superinteresante todo isto, porque non ten solución, pero a miña cabeza encántanlle eses dilemas éticos, eses temas que por falta de solución a miña cabeza pode estar sempre analizando e traballando neles. Moi interesante. E isto, a súa filósofa random de pacotilla.